Ola, que tal? Boa tarde a todas e a todos. Benvidos a unha sesión máis de Verba, esta aula de Lingua e Cultura Galegas. Desde hai unhas semanas eu viña vos anunciando que íamos falar de historia de Galicia e que para facelo, pois que íamos contar cunha persoa que fose especialista no tema para que nos ilustrase, para que nos contase detalles que son importantes e que son os que nos axudan a construir a historia, a nosa historia. Neste caso, contamos con Borja Tobío. Que tal? Hola, benvido, moitísimas grazas por estar aquí. Grazas por invitar. Bueno, pois Borja, que por certo, é vedrés, así que todas as persoas que andades ao outro lado do Atlántico, que saibades que tedes aquí un veciño, hoxe imos facer un percorrido pola historia de Galicia, como vos comentaba. Non nos vai dar tempo seguramente a falar de toda a historia de Galicia, pero sí que é verdade que imos ver a primeira parte e onde quedemos, pois deixarémolo para unha segunda sesión e esperamos que Borja, pois que volva, que queira repetir con nós e, por suposto, xa sabedes que na segunda hora da sesión de hoxe que nos podedes facer preguntas e que despois que volas iremos contestando. Tanto as que nos deixedes hoxe nesta primeira parte como as que nos deixedes despois xa aí máis cómodamente na que teremos a oportunidade de interactuar máis polo miúdo convosco. Ben, isto vai ser unha ardua tarefa. Sí, un saúdo a todos, grazas por convidarme. Espero que vos guste e tamén espero que dea para facer despois unhas preguntiñas. Sí, un coloquio. Un coloquio, sí. Que pregunten o que queiran. Espero que vos guste. Moi ben. Imos empezar quizáis polo punto que, por un punto que a mí me parece que pode ser interesante, que é este elemento diferencial que sempre marca a Galicia, quizáis como punto de enlace entre diferentes povos. Contanos un pouco sobre iso. Eu deixo agora a vía aberta para que ti te desenvolva lo que queiras. Vale. Como di Concha, efectivamente, como moi ben dís, Galicia é unha mestura de diferentes culturas e diferentes poboadores. Temos que pensar, é importante que teñamos todos un mapa de Galicia na cabeza, unha situación xeográfica estratégica entre Atlántico e Mediterráneo. Entón, eso supón que é vía de entrada de moitas culturas, da cultura atlántica, pero ao mesmo tempo da cultura mediterránea. Entonces, temos unha mestura aquí de diferentes culturas como fenicios, cartaxineses, gaitanos, cultura atlántica, como decía, desde a Bretaña, Illas Británicas, etc., o que supón un intercambio cultural moi importante. A miúdo falase da cultura celta, dos celtas. É certo que tamén hai parte de celta na nosa cultura, nos nosos ancestros, pero non só celtas, senón que somos unha mestura de moitos povos, moitas culturas. Sí? Vale, empezando porque somos un conxunto de culturas que, digamos, o pobo galego está conformado por moitas culturas diferentes, sempre temos de referencia quizáis a Roma, por moitas cuestións, pola lingua e tamén, porque hai unha pegada bastante patente en diferentes poboacións ao longo do territorio. Pero, antes dos romanos, que pasou por aquí? Creo que sí. Se hai unha gran cultura que salientar en Galicia, seguramente sexa a cultura castrexa, non? Creo que todos temos en mente os castros, a importancia dos castros para Galicia. Entonces, antes dos romanos temos a cultura castrexa, cultura castrexa da idade do ferro, sí? Estamos falando de alrededor do século IX a.C., alrededor do século IX a.C., sobre todo, o momento de apoxeo é o século VI a.C., Entonces, a cultura castrexa que se caracteriza polas súas vivendas, que son os castros. Sí, esas fortificacións con vivendas circulares. Efectivamente, como ben dís, fortificacións, pero que teñen unha característica importante, é que por primeira vez temos asentamentos
vamos a chamarlle fixos en Galicia. Ajá. Vale? Deixamos xa o sedentarismo e por primeira vez a xente que habita en Galicia aséntase definitivamente nun lugar. Entonces son fortificacións, pero tamén son vivendas. Vale, entonces temos en mente efectivamente esos núcleos de poboación circulares e alrededor unha muralla. Vale, aí están asentados. Agora mesmo sabemos que en Galicia houbo alrededor de 2.000-2.500 castros. Esos que estén, que saibamos seguro que existen, pero créese que puido haber alrededor de 6.000. Vale. Estaban sobre todo en zonas altas, onde puderan controlar a contorna, e tamén pois cerca de ríos, cerca do mar, etc. Bueno, creo que, non sei, o de Viladonga, por exemplo, nunha zona de interior, ou o Castro de Baroña, nunha zona costeira, bueno, son exemplos así máis importantes. Vale, outra característica desta xente é que, por decirlo así, non tiñan ese sentimento de unidade. Sí, dentro do castro, pero non se sentían iguais aos poboadores de outros castros, vale? Eran veciños, pero nada máis. Eles non sentían que tiveran nada máis en común. Vale? De aí as murallas, que se cree seguramente, ao que pensamos eran as murallas para protexerse do inimigo exterior, pero realmente parece que as murallas eran máis para protexerse dos veciños. Vale. Isto tan noso dos marcos, etc., pois parece que igual xa veña aquí destes tempos, vale? Entonces parece ser que era bastante habitual que os castros veciños tiveran problemas, roubos, etc. Entonces, dai as murallas, bueno, tamén esa necesidade que temos, que houve ao longo de toda a historia, de diferenciar o de dentro e o de fora. Vale. Esa era a función das murallas. Outra característica era a gran dispersión, que, bueno, é unha característica que seguiu en Galicia ata os nosos días, a gran dispersión xeográfica que temos, vale? Bueno, creo que dos castros, non sei se queres que profundicemos algo máis, se pasamos xa... Non, seguimos. Sí, seguimos. Sí, entón, que ven despois? Vale. Que hai despois? Despois dos castros ven ese gran imperio, vale, o imperio que é o Imperio Romano, vale, que houve en Europa, bueno, grande diferenza entre unhas zonas e outras de Europa, pero aquí en Galicia podemos empezar a falar dos romanos aló polo século II, século I antes de Cristo. Vale? E hai que falar sobre todo de romanización. Vale. Non tanto de conquista, vale? Non podemos pensar que os romanos chegaron un día co seu exército, invadiron nestas terras e xa, desde esa fomos romanos. Claro, pero é curioso porque, perdón que te interrompa, é verdade que creo que podemos citar algúns nomes propios, falando de incursións dos romanos, por certo, que estamos falando todo o tempo de Galicia, pero en realidade teríamos que falar de outro territorio que non é exactamente o actual, non? Exacto. É importante, como decía, ter situada a Galicia na cabeza, pero quizáis nesta época, xa ata a Idade Media, case finais da Idade Media, cando falamos do territorio de Galicia, non é só o territorio que coñecemos hoxe en día, que pertence á Comunidade Autónoma de Galicia, vale? Estamos falando do norte de Portugal tamén, ata o río Douro, que hoxe sería a cidade do Porto, e toda a zona oriental, tanto de Asturias como de León. Oriental non, occidental, perdón. Entonces era o territorio que os romanos chamaron a Galaequia. Vale. Era, bueno, e os anteriores, a cultura castrexa, eran denominados galaicos. Por iso os romanos chamaron a Galaequia, que quere dicir a terra dos galaicos. Vale. Entonces, a Galicia actual, con esa zona norte de Portugal, en oriente galego, ese territorio. Vale. E esta terra vai a ser os castrexos, tamén a Galicia romana, con variacións, e o posterior reino de Galicia na Idade Media. Entón, nomes propios. Nomes propios. A quen foi, quen
estaba á fronte das primeiras das primeiras tropas romanas que viñeron a este noroeste peninsular. Seguramente o nome con mayúsculas desta época, porque, bueno, créese que foi o primeiro que chegou, foi 10º Xuño Bruto. Vale, o que despois, cando volveu a Roma, apodaron o galaico, precisamente pola esa, conquista, romanización, así, entre aspas, vale, que fixo desta terra, da terra dos galaicos. Entón, o primeiro foi 10º Xuño Bruto. Vale. Hai que pensar que nesta época prácticamente toda a península pertencía xa ao Imperio Romano. O sea que nós fomos os últimos. Sí. Bueno, ten sentido porque a parte que está máis lonxe do Mediterráneo. Pensade que, os romanos, nesta época que estamos falando, no século II, primeiro antes de Cristo, dominaban todo o Mediterráneo, o Mare Nostrum, era seu. E desde aí, desde a zona da Bética, da Tarraconensis, foron subindo, crese que pola Lusitania, que é Portugal, desde aí foron subindo e chegaron á zona da Galaequia, a esa terra con esos castrexos co que eles chamaban galaicos. E hai unha lenda moi bonita coa chegada de 10º Xuño Bruto, que é a lenda do río Limia, que é alrededor do 138-136 a.C. Esta lenda di que cando os romanos chegaron a este río, que é o río Limia, o río Lima portugués, pois creeron que era o río Letes grego, que é o río do esquecemento. Seguramente unha lenda, vamos a decir, espallada polos galaicos, que lle servía de defensa contra os invasores. Entón, esta lenda decía que todo aquel que cruzara o río ia perder a súa memoria e ia esquecelo todo, gallo do río do esquecemento. Entonces, cando chegaron ali, os lexionarios romanos negáronse a continuar. E a lenda di que o propio 10º Xuño Bruto tivo que coller o estandarte romano e cruzar o río. E desde a outra beira do río foi chamando aos seus lexionarios para demostrarlles que non perdera a memoria. Vale. Sempre ten que haber un adiantado, alguén que se arrisque para ver que todos os demais que non van facer o percorrido non van deixar a vida, non? Que non vai haber un saldo negativo. Vale. Algún botado para adiante sempre ten que haber. Vale. Entón, creo que ademais unha das cousas que a todos e a todas nos chama sempre a atención é que falamos sempre de Roma, dese pobo como un pobo que nos trouxo moitos adiantos, moitas modernidades pola súa infraestructura, porque fixeron a primeira rede de estradas, por decirlo de alguma maneira, as vías romanas, que, eu creo que poderíamos dicir que as fixeron porque a eles lles conviña, porque necesitaban que estivese ben comunicado a todos os territorios que eles conquistaban con Roma. Sí, exacto. Porque ademais de traer, tamén levaron. Vale. Bueno, para empezar, quería puntualizar o da romanización, que moitas veces pensamos que un imperio ou, non sei, un país exterior, nesta época non podemos falar de países, pero si de imperios ou de culturas, chega a un lugar novo e que do día para a noite esa xente que vive ali convértese, non para nada é así, a romanización na Galaequia foi un proceso moi lento, que levou xeracións. Claro, porque cando falamos de xeracións ou de, ás veces pensamos en, a romanización ou a incorporación dunha lingua, non do latín, que tamén chegou cos romanos, pero claro, é que de cantos anos estamos falando, Claro, eles falaban, que sabemos polos autores da época, da época posteriores, os escritos que deixaron. Entón, aquí falabas un idioma que era o idioma dos galaicos, o idioma dos habitantes daqui. Pensade que, non chegaron os romanos co seu latín, os 2 meses toda a xente daqui xa falaba latín. Claro. É un proceso que dura moitas xeracións, os netos, bisnetos, etc. Veñen xente con poder que se asenta,
xente da nobreza, etcétera, que vai falando esa nova lingua e, digamos que unha cuestión de, bueno, pouco a pouco, que se vai estendendo, primeiro polas capas altas da sociedade, claro, como a maioría destas cousas, e despois vai baixando, pero claro, é un proceso que dura moitos anos, vale? Estamos falando de moitas xeracións. É o mesmo coa cultura, etcétera. Vale. Eso é o que chamamos o proceso de romanización, vale? Ben, entón, digamos que os romanos, o pobo romano, foi o primeiro que quizáis conseguiu este sentimento de unidade. Sí, co tempo, primeiro chegou o 10º Xuño Bruto, despois tamén veu por aquí Xulio César, vale, crese que en barco, que chegou en barco a través do Mediterráneo, Atlántico, incluso Augusto, e pouco a pouco isto foise romanizando e acabou convertíndose nunha provincia romana. Sí. Vale. Entonces, esa provincia romana, que era a Galaequia, vale, estaba limitada, bueno, como vos dixen, máis ou menos, quizáis un pouquiño máis. Chegaba ata o Douro, vale, ata a cidade do Porto, toda esa zona, digamos que o río Douro fai de límite natural. E pola zona oriental de Galicia, pois parte do que hoxe é Asturias, León, bueno, de todo o que hoxe é Galicia. Toda esa zona ia ser a provincia da Galaequia. E, efectivamente, antes, como vos decía, era a xente sentíase dun castro, pero non sentía que tivera nada en común co castro veciño. Pero os habitantes da Galaequia xa tiñan un sentimento de unidade porque eran todos habitantes dunha provincia romana e, sobre todo, eran todos romanos. Todos pertencían ao Imperio Romano, vale? Dentro dunha provincia, pero o Imperio Romano. Vale. E, efectivamente, como falamos antes, de que trouxeron moitas cousas, elevaron moitas, bueno, o que trouxeron, eu creo que todos o temos en mente, non? Hai cousas que son, bueno, que ainda podemos ver hoxe en día. Sí, as infraestructuras. As infraestructuras. A muralla de Lugo. A muralla de Lugo, por exemplo, é a muralla romana mellor conservada que hai na actualidade. Ou o faro romano por excelencia. A Torre de Hércules. A Torre de Hércules, exacto. Non sei, as vías, a Vía da Prata, por exemplo, vale? Vale. Que era a vía que usaban os romanos, como seu nome di, para conducir a prata. Vale, que eso era por isto que falábamos de trouxeron moitas cousas, pero levaron moitas cousas, sobre todo que levaron, o que máis les gustaba da Galaequia eran os metais, o ouro e a prata. Vale, tamén a prata. O ouro, sobre todo. Ata tal punto que chegaron a facer infraestructuras que, bueno, incluso para a época son espectaculares. Pois claro, imaginadevos feitas hai 2000 anos, como é Montefurado. Sí. Vale. Onde está Montefurado? Montefurado está en Quiroga. Vale. Un saúdo para a xente de Quiroga. Exacto. Entonces, Montefurado, sabían que o río Sil, a zona do río Sil, tiña moito ouro. Sí. Tamén o Miño, bueno, por exemplo, Ourense, que é Ouriense, vale. Bueno, claro, con ese nome xa... Claro, derivado, efectivamente. Pero no Sil había moito ouro. Especialmente nesa zona. Entonces decidiron que ían variar o cauce do río a prazer, cando quixeran, e así poder secar ese cauce e, tranquilamente, sen auga, poder levar os metais que aí había. Entonces, non sei se ocorreu outra cousa que furar un monte. Bueno, vale. Facilísimo. Pero non dun xeito calquera. Vale, sábese que furaron 120 metros de longitude e 20 metros de ancho. Bueno, son uns cantos metros. Son uns cantos, sí, a verdade que sí. Claro, pensade que hai 2000 anos furar 120 metros de rocha, pois debía de ser unha cousa bastante complicada. Claro, a man, como a quen di, bueno, non tanto porque algún rudimento debería ter. Algún rudimento habería, claro, sí, pero bueno, temos que pensar que é unha infraestructura espectacular. Claro. Vale, e todo isto, para o que decíamos, para E despois, se falamos de que máis nos deixaron os romanos, bueno, como decimos, por exemplo, o dereito, as infraestructuras, pero eu creo que outra cousa fundamental que é o idioma. Vale, o idioma que nos deixaron, que é o latín. O latín é o que veu despois do latín. Vale. Que creo que vamos falar máis adiante mellor. Vale, non? Pouco a pouco. Pois deixámoslo para máis adiante. Ben, entón,
É verdade que despois, é dicir, houve un momento que o Imperio Romano se foi desgastando. Entón, bueno, pois como pasou tantísimas veces ao longo da historia, hai algo que propiciou que o Imperio caese e, pois, veu outro pobo. Exacto. Vale. Estamos a falar no século IV, século V, xa da nosa era. Vale, Imperio Romano xa dividido, Imperio Romano de Oriente, Imperio Romano de Occidente, e hai moitas disputas internas, vale? Disputas internas para ver quen se fai co poder. Entonces, sabemos estes chamados povos bárbaros, vale? Os que os romanos denominaron povos bárbaros, estaban presionando as fronteiras externas do imperio. Vale. E dentro de, coas disputas internas, disputas para facerse co poder do imperio, determinadas faccións deciden chamar a diferentes povos bárbaros, vale, xermanos. Entonces, algúns dos que chamaron, bueno, creo que igual non sonan a todos así de historia, polo menos historia de Europa, España, que son os vándalos, alanos, visigodos, suevos, etc. Vale. Entonces, un destes povos os que chamaron foron os suevos. E, claro, necesitaban darlle unha contraprestación, non ia ser solo vir aquí a pelexar e despois marchade. Se me axudas, dame algo a cambio. Exacto. Eu vou, pero que me das a cambio? Entonces, o que lle ofreceu o imperio aos suevos foi asentalos nunha provincia do seu imperio. Esa provincia era a Galaequia. Vale. Entonces, os suevos viñan co acordo, digamos que tiñan un acordo co imperio de axudalos e tamén asentarse nunha zona e, ademais, co engadido de que tamén lle servía para que houbera paz. Como se asentaban nesta zona, sabían que iban a loitar contra inimigos externos, vale, por defender esta provincia. Claro. Entón, os suevos chegan e aséntanse na provincia da Galaequia. Estamos falando de comezos do século V. Vale. Estes suecos viñan... Estes suecos, ai, Dios mío, os suecos non eran suevos. Estes suevos viñan con un líder que era Hermerico, unha especie de caudillo, rei, vale, que seguiu sendo o seu gobernante cando se asentaron aquí. Vale. Só dos suevos, porque temos que pensar que, claro, para a xente que vivía aquí na Galaequia era un impacto grande. Tampouco pasaron a ser suevos do día para a mañá. Xa. Eles eran romanos, vale, habitantes da Galaequia. Entón, chegaron estes bárbaros e digamos que nun comezo viviron como un pouco separados. Vale, os suevos por un lado, asentados na Galaequia, pero cos seus costumes e co seu dirixente, e os habitantes da Galaequia, os habitantes do imperio, por outro lado. Bueno, eran veciños, pero non tiñan relación. Sí, podese dicir así, pouco a pouco, porque a verdade é que, bueno, os suevos foron moi ben, digamos que se adaptaron moi ben ao medio que chegaron. Vale, entonces tampouco tardou moito en haber un, bueno, vamos a chamar unión ou en ser un, vale? Tamén había xente do Imperio Romano que vivía moi ben, pero outra que non vivía tan ben. Claro. Esa xente que non vivía tan ben, pois que haxa un cambio, pois bueno, parece que sempre que se xa mellor, pois bueno, é importante. Entonces, estes suevos aséntanse na Galaequia, sí, e pouco a pouco comezan a, vamos a decir, non tanto romanizarse, pero sí a herdar moitas cousas do imperio. Tiñan outra religión, vale? Eran arrianos, pero en pouco tempo convírtense ao catolicismo, que era a religión do imperio, vale? Tamén o idioma, tamén a cultura, o dereito, etc. Digamos que son moi bons herdeiros dos romanos, de todo o que a cultura romana aportaba. Vale. Entón, co paso do tempo, podemos empezar a falar xa non tanto da Galaequia, que ainda se vai a chamar así, senón máis ben do Reino Suevo.
Vale. De todos os xeitos, hai unha cousa que quizáis é curiosa, non? E que habería que comentar no caso do reino suevo, que é que fomos, o sea, o rei, houve un suevo que foi o primeiro rei de Europa. Exacto. Vale. Sí. Fomos os primeiros en algo. Bueno, en ter un rei, non? Exacto, Neste caso, sí. Vale. É Requiario, que Requiario xa era propiamente un galego, xa nacido aquí, católico, bueno, eso, xa non viña desta xente que viña de outra terra, con outra cultura, vale, el xa era, podemos decir, propiamente dito galego. Entendaseme ben o de galego, pero... Sí, habitante do territorio galego. Exacto. Entonces, Requiario non reinou moitos anos, pero si foi un reino moi prolífico. Vale. E considérase que é o primeiro rei de Europa, o primeiro reino de Europa. Ainda, vamos a decir, con ese acordo do imperio, así un pouco da man do Imperio Romano, pero xa un reino propiamente dito, con todas as da lei. Vale. Eso que significaba? Eso significou que, bueno, hai algo moi característico e que é que incluso chegaron a acuñar moeda. Vale. O sea, que tivemos moeda. Tivemos moeda propia, estamos. sí. Hai que pensar, claro, nesta época, os únicos que acuñaban moeda eran os romanos. Pertencíamos ao Imperio Romano, este era un privilexio que só tiña o emperador. Era o único que podía acuñar moeda. Claro. Vale, e atopamos moedas desta época, do reinado de Requiario, que por unha cara tiña o emperador, o emperador tiña que estar, pero pola outra cara estaba Requiario, vale, e coa lenda de rei de Galicia. Entonces sabemos, quedanos clarísimo, que era rei dun reino e que ademais acuñaba moeda. Vale. Esta época que foi de esplendor porque, digamos, xa había unha consideración como pobo logo, tamén foi evolucionando porque o reino dos suevos, como acostuma pasar nesta época tan convulsa, tamén desapareceu. Tamén desapareceu, sí. Durou 2 séculos escasos e temos que pensar que é unha época, claro, cando chegaron ainda estaba aí o Imperio Romano, non sei xa nas últimas, pero, bueno, ainda respiraba. E tamén hai que pensar que viñeron moitos máis povos bárbaros, vale? Os francos asentados no norte dos Pirineos, os visigodos, vándalos, etc. Había disputas entre eles, pactos, disputas, bueno, digamos que nunca estaban contentos co territorio que tiñan, sempre querían máis. Vale, que é unha cousa que parece así de quero máis. Vale. Entonces, o reino suevo tamén foi o territorio do reino suevo tamén foi moi cambiante. Vale, chegou ata a zona de Toledo, incluso o Mediterráneo, e en outros momentos pois quedouse reducido o que era a Galicia. E o reinado galego, suevo, propiamente dito, rematou coa chegada dos visigodos. Vale, os visigodos que estaban asentados no norte dos Pirineos foron empuxados, expulsados por outro pobo bárbaro que eran os francos. Expulsáronos, non lles quedou máis remedio que baixar ao sur e asentáronse na Península Ibérica. Houbo unha tempada que conviviron suevos e visigodos, cos seus máis e os seus menos, pero no arredor do ano 585, co reinado visigodo de Leovigildo, pois o reino suevo, o reino de Galicia, desapareceu e pasou a formar parte do reino visigodo. Vale, tiña esa, digamos, non sei como chamarle, seguía sendo o reino de Galicia, pero xa formando parte do reino visigodo, vale, co rei visigodo. Ben, quizáis, a partir de aquí, a seguinte data relevante, facendo xa un saltiño así de cousas importantes para non enlearnos moito, sería a do ano 812. Sí,
Que pasou? Bueno, damos aquí un chimpo importante. Pero é que no ano 812 pasou algo... Sabemos que a comezos do século VIII a chegada dos musulmáns á península, aquí a zona remátase o reino visigodo, aquí a zona do territorio galego tamén chegan, inda que, bueno, digamos que non se asentan dun xeito moi importante. Logo volve o cristianismo ou a cultura cristiá a dominar a zona da que era Galaequia e o territorio suevo. Vale, entonces aquí hai que diferenciar a religión fai de fronteira. Claro. Unha diferencia na península. Por unha parte, a religión musulmán e, por outra parte, os cristianos. Vale, nesta zona cristiana, que é a zona do norte, efectivamente, dáselle un pulo moi importante no século IX, como moi ben dis. A comezos do século IX, prodúcese cerca do que era, bueno, sigue sendo Iria Flavia, vale, pero daquela era digamos que o centro importante da zona, pois preto hai un achádego, vale? Descúbrense os restos do apóstolo Santiago. Importante para o territorio galego. Importante para o territorio galego e para toda a zona cristiana, a cultura cristiá da península naqueles tempos. Vale? Entón, vai a ser moi importante non só polo descubrimento en sí, senón por todo o que vai a conlevar este descubrimento, vale? É o apóstolo. Prodúcese no reinado de Afonso II, vale? Sí, dime. Non, que estaba pensando, que sempre me ven a cabeza que realmente quizáis o descubrimento da tumba do apóstolo marcou a diferenza porque iso supuxo que Galicia, que Santiago de Compostela, se converteu no centro de peregrinación que trouxo moita xente, segue traendo moita xente, pero que ademais traía unha che de influencias que posibilitaban que se desenvolvesen, bueno, ao longo de toda a Idade Media a literatura galego-portuguesa, non? Entón, é verdade que foi fundamental en moitos aspectos, pero, ademais, é que fixo que o clero adquirise moita relevancia, non? Exacto. O clero xa era importante, como falamos sempre de, bueno, unha zona, como está repartido xeográficamente Galicia, os mosteiros tiveron un peso xa en época sueva, pero Santiago, o descubrimento do apóstolo, vai a supoñer que o poder eclesiástico gañe moito poder, vai a ser durante a Idade Media, senón un dos máis poderosos, vale, o clero en Galicia. Sen lugar a dúbidas, en Santiago, o poderoso, o grande señor da comarca de Santiago sempre vai ser o arcebispo de Santiago. Vale, isto non podería ser se non fora polo descubrimento do apóstolo. Claro. Tamén, nesta época, a cidade onde estaba o arcebispo era Braga, que fora a cidade importante xa dende a época romana, da Galaequia. Pero uns séculos despois do descubrimento do apóstolo, vamos a ver que isto cambia e pasa, ese poder eclesiástico pasa de Braga a Santiago. Vale. E xa vai ser así durante toda a época medieval e moderna. Bueno, e hasta os nosos días, seguramente. Ben. E o que decías da cultura, claro, é moi importante porque a través dos peregrinos é como vai entrar Europa en Galicia. Vale, a través do Camiño de Santiago, a cultura europea, as influencias, estamos a falar da arte que ven de Europa, a literatura, etc., vai entrar polo Camiño de Santiago. Bueno, tamén sai. Quero dicir que... Despois tamén vai a sair, sí, pero neste momento, que nos estamos a falar do século IX e X, sobre todo, vai a servirnos para que Galicia
comeza a vivir un esplendor. Moi ben. Entón, que foi o seguinte relevante que nos levou ao longo deste período? Que nos marcou? Por que nesta época, pois, Galicia como entidade territorial era relevante? Vale, como decíamos, a cultura europea entra por aí, vale, prácticamente nunca houbo dominio musulmán aquí, e esa Galaequia, ese reino suevo, vai a seguir presente durante toda esta época. Entonces, fálase de Reino de Galicia, aínda que os reis non estén asentados en Galicia. Ás veces estarán en Oviedo, en León. Temos que pensar que ten sentido porque, ao final, o rei era un señor, un nobre, que dominaba unha cidade. Claro, en Braga non podía estar porque xa tiña o seu señor. Igual en Lugo ou igual en Santiago. Entonces buscábanse cidades sen señor onde se asentaba o rei e era señor desas cidades. Vale, despois, se queres, podemos falar dos señores feudais ou do feudalismo, que é importante, que realmente eran quenes gobernaban o territorio. Pero, bueno, temos que pensar, entonces, que o reino de Galicia seguiu existindo, aínda que o rei non estivera aquí asentado. Vale. Entonces, Galicia seguía sendo unha unidade territorial. Esa herdeira da Galaequia, pois, seguía sendo nesta época, neste século IX que estamos a falar. Vale. Entón, nesta época, así de tanto movemento político, quero dicir, no que o rei estaba na distancia, hai dúas figuras que suplen logo o papel do rei no territorio, como comentabas ti agora. Esas dúas figuras creo que podemos coincidir en que son os señores feudais, que acabas de comentar ti agora, e, por outra parte, o clero. Exacto. Sí, como falamos, a través do camiño entraron moitas cousas, saíron tamén moitas outras, pero unha delas é o feudalismo. O sistema feudal, que se asenta, que vive un momento de esplendor nesta época. O feudalismo é, pois, un señor que é dono dun territorio e os que viven ali son vasalos do señor. Vale? Digamos que están sometidos a ese señor, eles viven nas súas terras, entonces teñen que darlle parte do que colleitan, porque realmente o que colleitan é do señor. Eles viven en terra do señor. E, ademais, están obrigados a, cando hai guerra e o señor feudal vai á guerra, eles teñen que ir á guerra polo seu señor. Entonces, estes señores feudais era o sistema que rexía e gobernaba o reino de Galicia. Vale? Podemos falar de grandes casas feudais, grandes casas nobres, como xa dixemos en Santiago, o arcebispo, vale? Sempre foi, de Xeimírez, Fonseca, etc. Todos estes grandes nomes que temos na cabeza, e despois casas nobiliares como os Osorio, Sarmiento, Conde de Lemos, etc. Realmente estes grandes señores feudais eran os donos da terra, eran quenes gobernaban a terra e eran tamén quenes, digamos, que facían cumplir a lei, a xustiza. Vale? Entonces, digamos que eles eran tamén ao mesmo tempo vasalo dun rei, pero ese rei non tiña exército, nin tiña, sí tiña territorios, porque o rei tamén era señor feudal dunha zona, pero necesitaba o resto de señores para poder seguir gobernando. Vale, e isto alongouse moito no tempo? Isto alongouse moito, sí, prácticamente toda a Idade Media. Vale, durante toda a Idade Media vivimos baixo o poder dos señores feudais, dos señores de Galicia, dos nobres, ata finais do século XVI, que é cando o sistema feudal empeza a rachar, por así dicirlo. Vale. Vale, entón, antes comentaches que Galicia foi o primeiro reino de Europa. Vale, entón, se fomos os primeiros de ser reino, igual o volvemos ser algunha vez máis.
Sí. Sí, vale, ben. Como decía agora, esa Galaequia, ese reino suevo, estivo sempre presente ao longo de toda a Idade Media. Vale? Os habitantes desa zona sabían que pertencían ao reino de Galicia. Entonces, o reino de Galicia sempre existiu, ás veces pertencente ao baixo dominio de outro reino, que podía ter a corte asentada ben en Oviedo, en León, e máis tarde noutras cidades de Castela, pero o reino de Galicia sempre existiu. E en determinados momentos incluso tivemos rei propio en Galicia e fomos independentes dos outros reinos da península. Vale, como, por exemplo, non sei, con Ordoño, García, e así ata o século XII. Vale, entón, territorialmente, de que nesta época, cando Galicia foi un reino, que territorio, que extensión ocupaba? Vale, como falábamos ao principio, que temos que ter en mente o que hoxe ocupa Galicia, Comunidade Autónoma de Galicia, decíamos o norte de Portugal, ata o Douro, e tamén a zona occidental. Vale? Este vai a ser, a grandes rasgos, o territorio, vamos a chamarle da xente que vivía en Galicia, logo na Galaequia, desde a cultura castrexa, suevos, etc. En determinados momentos foi máis extenso, pero digamos que eso vai ser sempre o punto de partida. E o reino medieval de Galicia, pois, vai seguir sendo ese. Vale? E, co paso do tempo, estamos a falar do século XII, hai unha zona no sur do reino de Galicia que é o condado portugués. Vale? O rei, para agradecerlle axuda a dous nobres, digamos que reparte, entre aspas, o reino de Galicia en condados. Entón está o condado de Galicia, que digamos que é o que manda, e o condado de Portugal, que vai dende o Miño ata o río Douro, que está supeditado ao condado de Galicia, pero digamos que, bueno, que ten certa independencia, vamos a decir. Claro. Vale. E este vai a ser importante, diredes, porque nos fala do condado de Portugal. Bueno, pois vai a ser importante porque vai a dar lugar a un país novo, ese condado de Portugal. Bueno, a un reino, non? A un reino novo, hoxe un país diferente. Vale, bueno, todos temos na cabeza, sabemos de que estamos a falar, non? Sí. De aí, do condado de Portugal, é o que dá orixe o que logo será o reino de Portugal. Vale? No século XII, este que estamos a falar, independízase do reino de Galicia, do reino de Castela e León, e vai estender o seu territorio cara ao sur ata actual, o que hoxe coñecemos como actual Portugal. Ademais é que se nesta época facemos así, facemos unha prospección, é verdade que hai unha relevancia moi notable no que ten que ver coa cultura dese momento, coa cultura galego-portuguesa dese momento, e de feito, creo que o máis relevante desta época é que do século XII, do século XIII, do 1228, un chisquiño máis tarde, dátase o primeiro documento que se considera escrito en galego. Entón, este documento chamase o Foro do Burgo de Castro Caldelas. Exacto, sí. Se facemos así un repasiño pola evolución da lengua, bueno, se che parece, facemos un repasiño, entonces, o último que dixemos é que na Galaequia falábase latín, vale? Os romanos trouxeron o latín, tamén houve influencias suevas, como non, bueno, esos topónimos que ainda conservamos a día de hoxe, non? Os rematados en iz, en mil, que sabemos que son de orixe sueva, e o que falaban aquí era o latín vulgar, vale? O latín vulgar que foi o que chegou. E sabemos que dende o século VIII, no territorio que hoxe é Galicia, seguían escribindo en latín, vale? A administración,
todo o que ten que ver coa administración era en latín, tamén coa misa, pero o que falaba a xente xa era outra cousa un pouco diferente. Claro. Digamos que era unha lingua romance, unha evolución do latín, pero que xa non se pode denominar latín. Vale, entonces estamos no século VIII, seguimos co paso dos anos, esa lingua sigue evolucionando e chegamos ao século XIII, o que falamos, século XII, XIII, onde xa, tanto na escrita como para no oral, para falar, xa é unha lingua totalmente diferente. É asentado en toda a poboación, en todos os niveis, en todos os estamentos da poboación. Vale? Que xa o galego-portugués, que vai a dar, creo que igual sabes ti máis, seguramente moito máis desto, as cantigas nesta época é momento de... Sí, é verdade que a literatura medieval, xa falamos disto noutra sesión, pois a literatura galego-portuguesa, como vos dicía, pois inicia o seu esplendor nesta época, mentres, a vez, é dicir, que había unha etapa de esplendor, pero no resto do continente había unha etapa de crise, non? Entón, ao final, iso, evidentemente, acabanos afectando. Entón, que consecuencias tiveron esas crises? Seguramente, como te decías, este vai ser un momento de máximo esplendor cultural, na literatura, etc., do galego-portugués e do Reino de Galicia, como decíamos, dependente de outros reinos, pero, Reino de Galicia, en fin ao cabo. E así chegamos ao século XIV, que digamos que é o momento de maior crise que se produce en Europa. E como ti decías, Galicia, o territorio de Galicia, non vai ser alleo a toda esta crise. A máis, quizáis, o que ten máis importancia, máis relevancia nesta época é a famosa peste negra. Vale, a peste negra, que nesta época se vai estendendo por toda Europa e que causa a morte dun tercio da poboación europea. Vale, hai que pensar, claro, que un terzo da poboación daquela época vai morrer a causa da peste. Claro, imaginadevos, se de repente, en moi pouco tempo, a poboación se ve reducida un terzo, pois ten un impacto, en todos os sentidos, social, económico, relixioso, en todos os ámbitos da... Claro, porque hai menos man de obra, entón isto súmase a que hai moi malos anos de colleita, entón que os señores que queren recibir o mesmo tributo, o mesmo tributo non, o que queren recibir é a mesma cantidade. Exacto. Entón, para recibir a mesma cantidade, ao final acaban apretando máis a xente e isto desemboca na crise, non? Na crise do sistema feudal, porque a poboación, claro, pois apretan. Hai un descontento da poboación, dos habitantes, dos vasalos destes señores feudais, pero os señores feudais queren seguir vivindo como vivían ata este momento. Dales igual que morrera tanta xente. Eles queren seguir vivindo igual. Entonces, como ti dis, exixenlle máis cada vez aos seus vasalos, isto vai provocar que se produzan descontentos, revoltas, e que acabe en... Vale. Entón, isto marca tamén esta crise, estas revoltas, marcan tamén unha época, un cambio, non sei se un cambio de época, pero desde logo un cambio de actitude da poboación galega, que dixeron, veña, ata aquí. Non, entón, a partir de aquí, pasou algo, e xurdiron un movimento que foi o movimento dos irmandiños. Sí. Quen eran os irmandiños? Os irmandiños, moitas veces falase das revoltas irmandiñas, das guerras irmandiñas, pero seguramente o máis exacto sería dicir revolucións irmandiñas. Vale. Revoltas quedas así como un pouco curto, e nos vamos a falar de revolución irmandiña e de guerras irmandiñas. Entonces, situámonos.
morreu moita xente, moitos anos de mala colleita, os señores feudais facendo desmans, vale? Porque o que non conseguían polo civil, conseguían polo criminal. Claro. Digamos que estaban totalmente aos desexos dos señores feudais. Entonces, no século XV prodúcense, como digo, estas revolucións irmandiñas. Vale, a primeira vai a ser no 1431, que é a primeira guerra irmandiña, a chamada Irmandade Fusquenlla, vale, que é un nome pexorativo. Claro. Falamos de Fusquenlla, falamos de fusco, de oscuridade, vale, que é o nome que lle puxeron os opositores. Esta dase na comarca do Señor de Andrade, Pontedeume, Betanzos, vale, pero é rapidamente sufocada, vale. E xa a Gran Guerra Irmandiña prodúcese de 1467 a 1469, vale. Fartos, estos vasalos, hai de todo, dende habitantes das vilas ata habitantes do rural, vale, artesáns, burgueses, pero tamén fidalgos, fidalgos que son nobres. Unha das cousas quizáis máis relevante é, primeiro, que foron as revolucións irmandiñas foron as máis importantes da Europa do século XV e, como ben dicías, que formaron parte dela todos os estamentos sociais, pero que además fixeronse co poder durante 2 anos, non? Exacto, sí. Hai que ter en conta, claro, que é un fito histórico. Non só chegaron a triunfar, senón que fixeronse co poder en Galicia durante 2 anos. Vale, estes irmandiños, esta xente, estes burgueses, estes fidalgos, gobernaban o reino de Galicia. Claro, e ademais, unha das cousas que parece espectacular agora mesmo, volvendo cara atrás, é que eles intentaron eliminar todas as pegadas do feudalismo, non? Entón, pois intentaron facer desaparecer todas as fortalezas que existían naquel momento. Sí, de feito botaron abaixo case todas as fortalezas e castelos, vale? Claro, as fortalezas e os castelos eran o símbolo dos señores. Entonces, botar abaixo estes castelos, estas fortalezas, eran como rachar o pasado e comezar algo novo. Claro. Vale, entonces, moitas veces pensamos que se destruíron porque houve batallas, porque os señores se fixeron fortes nos castelos, e non sempre foi así. Moitas veces o señor feudal rendíase ou íase do castelo, o castelo estaba baleiro, e eles tiraban abaixo igual. Claro, porque era un símbolo dun poder que eles non lles interesaba que permanecese aí, sobre todo porque, ademais, hai un elemento que é moi importante, que habitualmente as fortalezas ocupaban lugares altos, non? Entón, foses por onde foses, pola vila, polo núcleo de poboación ou polo territorio que dominaba esa fortaleza, víalo. Entón, era como unha referencia, unha reminiscencia dun poder que non interesaba. Exacto, claro. Vale, mira, sabes o que pasa, Borja? Que me dá a sensación de que isto está quedando tan en alto que igual o podemos deixar aquí. Sí, deixámoslo aquí cos irmandiños. Eu creo que os irmandiños, que é un punto aí de insumisión do pobo galego, que ademais que tivo 2 anos de goberno, que merece a pena que nos dure no imaginario polo menos durante uns poucos días. E como agora temos a oportunidade de seguir falando convosco, se vos parece, pois idesnos deixando todas as preguntas que vos vayan xurdindo de todo isto que vos fomos contando e máis, e seguimos falando agora. Pero, antes de que nos vayamos, quero facer referencia ao material que vos deixamos esta semana tamén para a sesión de hoxe na Aula Galicia Aberta, porque aí, ademais de que ides ver unha infografía na que nós imos recompilando todos estes datos dos que vos foi falando o Borja, tamén vos deixo uns adverbios, vale? Unha referencia para que teñades na cabeza algúns adverbios e para que desta maneira vayamos avanzando como fomos vendo ao longo destas semanas e que nos sintamos máis cómodos e cómodas a hora de ir redactando os nosos textos.
Entón, deixámosvos un minutiño para beber un grolo de auga e continuamos agora. Vale? Ata agora. Agora. Soy Nerea, tengo 32 años, me vine de Alemania, estuve cursando un máster de prevención de riesgos laborales. Bueno, yo encuentro las becas BEME como una opción muy buena para poder volver a Galicia y también de poder tener un futuro aquí, no solo de volver y poder cursar el máster e irse, sino poder establecerte aquí porque tienes la opción de hacer un máster que te puede abrir aquí muchos horizontes. Pues yo les diría que no se lo piensen, la verdad, porque es una muy buena opción y siempre, me refiero aquí también, yo los recomiendo porque es una tierra que somos muy abiertos, que ayudamos mucho y que no hay problema de ningún tipo y que adelante. Si volviera atrás la volvería a solicitar la beca BEME sin ningún tipo de duda.